O próximo 26 de xaneiro, coa disputa do Trail da cidade en Ribeira, arrancará unha nova edición do Revolution Trail Series, unha cita que co paso dos anos está a converter nunha das probas referentes desta modalidade deportiva en Galicia. Non hai máis que ver o número de participantes total en todas as probas, que superou os 1.600 corredores. Da man da Asociación Arousa Natureza e Ocio e coa colaboración dos concellos de Ribeira, a Pobra do Caramiñal, Porto do Son e Noia, o circuito incorpora este ano importantes novidades. O número de integrantes dos equipos para puntuar elevámolos a 4. Hasta ahora eran 3 integrantes no circuito, a partir de agora van a ser 4. Ca particularidade, e aí ven a outra novedade, que unha delas, para puntuar, ten que ser muller, ten que ser fémina. Un pouquiño, pois, a posta en valor e a relevancia das mulleres que están acadando no trail. O trail da cidade seguiralle o de San Isidro na Pobra o día 16 de febreiro, en Porto do Son o 15 de marzo e o de San Lois en Noia o 19 de abril. O remate do circuito volverá a ser o Ultratrail do Barbanza, que se disputará tamén en Ribeira o 10 de maio. Na presentación da carreira tamén tomaron parte os corredores Carlos Lorenzo, segundo clasificado en homes, e Pati Martínez, a primeira clasificada en mulleres, na xeral do circuito disputado ano pasado. Espero poder este ano volver a loitar polo campeonato. E nada, cando unha carreira gana adeptos, neste caso un circuito de carreiras, é porque as cousas se realizan correctamente. Gran ambiente, gran organización, o éxito está asegurado. Animar a todas as mulleres de que o trail é unha actividade que simplemente implica salir ao monte e empezar a dar un paso, e que todas podemos. E pola parte do Trail Series en particular, o atractivo dos percorridos, porque son zonas espectaculares que están ao ladiño da casa, e a sincronía de todos os percorridos no técnico, na beleza, e como deportistas animar a todos a que participen. Para máis información e inscripcións, os interesados poden consultar as webs www.arousa.com ou trailseries.run.